Sinto emoción, sinto ilusión, estou tremendamente contenta pola confianza que depositaron os meus compañeiros e compañeiras neste equipo que vai a dirixir un proxecto para a nosa organización durante 4 anos, pero tamén sinto unha grande responsabilidade porque ao final isto vai a ser un equipo que teña que levar a responsabilidade dun proxecto durante 4 anos e evidentemente a primeira responsable e a cara visible vou a ser eu e espero estar á altura das expectativas e da confianza que os militantes e as militantes desta organización depositaron en min e no equipo que apoia este proxecto. O proxecto co que nos presentamos a este congreso ten varios piares fundamentais, non? Pero creo que todos eles se poden circunscribir sobre todo a un que é o apoio á militancia, o apoio ás bases. Moitas veces nos fartamos de falar das bases das organizacións políticas e non é un concepto abstracto, as bases son todos e cada un dos militantes que realmente son o centro das organizacións políticas. Sin militantes non existiríamos, non? E creo que é fundamental fomentar o debate no seo da nosa organización, a crítica constructiva no seo da mesma e dotar as nosas bases, os nosos militantes, de todos os instrumentos que eles precisen e elas precisen para poder exercer un papel adecuado como tais na sociedade. Eu creo que non só pasa coa xente nova, pasa coa sociedade en xeral. Creo que a día de hoxe os partidos políticos e as organizacións políticas teñen un problema, que é que hai moitas persoas que sinten que son estructuras impermeables ás que non poden acceder con certa facilidade. Creo que iso non é así, non? Os partidos e as organizacións políticas estamos para trasladar as demandas da sociedade ao seno das nosas organizacións e convertilas tamén en respostas e en demandas ás administracións públicas. As organizacións políticas estamos formadas por persoas, somos un factor fundamental na nosa sociedade e temos que trasladar adecuadamente esas demandas sociais. Temos que ser, no noso caso, como organización xuvenil, a voz da mocidade no seno do partido e temos que selo tamén na rúa, demandando todas aquelas actitudes que consideramos necesarias e aquelas políticas que consideramos necesarias para a nosa mocidade. Pois fundamentalmente ilusión e traballo. Creo que temos a obriga que é trasladar a necesidade de crer en Europa, de confiar en Europa, que Europa é fundamental non só para a mocidade, senón para a sociedade en xeral, que dende Europa se levan adiante políticas e iniciativas que nos afectan directamente, que Europa non é Bruselas, Europa é Bruselas, é España, é Francia, son todos os países que forman parte de Europa e que os cidadáns e as cidadáns recibimos directamente as políticas que se levan adiante en Europa e que temos a obriga de participar e dar a nosa opinión sobre o que ten que ser o proceso de construcción dunha Europa máis forte e máis unida. Pois as relacións co partido son positivas. Creo que as relacións entre a nosa organización e o partido teñen que estruturarse en base a varios piares que son a unidade de acción, a coordinación e o respeto e o entendemento adecuado mutuo. Creo que temos un obxectivo fundamental que é devolverlle a ilusión á cidadanía na política, devolverlle a ilusión no socialismo e creo que temos que ser capaces, tanto o Partido Socialista de Galicia como a Xuventudes Socialistas de Galicia, como Unións Agrarias, como a UGT, como IESGA, de ser quenes de construir un proxecto común, un proxecto galeguista, un proxecto socialista e un proxecto que devolva a ilusión á cidadanía no socialismo galego. Non ten por que afectar necesariamente, non? Porque as organizacións políticas xuvenís, ou polo menos as Xuventudes Socialistas de Galicia, somos organizacións autónomas que efectivamente nos influe directamente o modo en como se xestiona un partido político, pero que ao final nós temos unha diferencia fundamental cos partidos políticos, que nós non gobernamos, as nosas relacións son fundamentalmente de posicionamentos políticos. Xuventudes Socialistas, Galiza Nova e Novas Xeracións diferimos políticamente en moitísimos temas, pero creo que somos capaces de chegar a acordos e a construir demandas conxuntas e que non necesariamente ten por que influir quen dirixa un partido político ou non.
que nestos casos o que deben de facer as administracións, o que teñen que facer as administracións é potenciar e fomentar o que é todo relacionado coa educación sexual. A nosa mocidade ten que estar adecuadamente formada e educada en torno a unha sexualidade responsable e que os nosos mozos e mozas teñen que ser conscientes de que a pílula coital non é un método anticonceptivo, é un método que se debe de utilizar soamente en circunstancias excepcionais, teñen que coñecer cales son os efectos secundarios que ten o consumo da pílula poscoital e teñen que ser responsables á hora das súas prácticas sexuais. A postura de Xuventudes Socialistas en torno ao Espazo Europeo de Educación Superior é positiva. Nos compartimos os fins e os obxectivos básicos deste cambio educativo, porque é un cambio no paradigma da nosa educación. Pasamos da lección magistral a un proceso educativo no que o alumno ou a alumna é o centro da súa formación, que sexa o auténtico actor e protagonista da súa formación e que decida como se construe esa formación. Agora ben, Europa e o Espazo Europeo de Educación Superior ten que vir acompañado dun financiamento, dun orzamento económico adecuado. Teñen as administracións que seguir potenciando as bolsas educativas, porque ao final o alumno ou a alumna vai a ter que dedicar un número importante de horas á súa formación e evidentemente temos que apostar por bolsas de estudo adecuadas que permitan que non existan discriminacións á hora de acceder aos estudos por cuestións meramente económicas. E o tema relacionado con Europa, o tema das bolsas é fundamental. É dicir, temos que os gobernos e as administracións teñen que fomentar e apoiar económicamente o alumnado para que poida ser de verdade un proceso educativo no que o alumno sexa o eixo fundamental. Ao novo goberno da Xunta de Galicia hai que pedir moitísimas cousas, pero dúas ou tres fundamentais, que confíen na mocidade, que non nos vexan como un simple colectivo ao que lle hai que dedicar políticas de ocio e tempo libre. A mocidade somos moito máis que iso, somos unha parte máis da sociedade e que potencien, por favor, o asociacionismo, que crea de verdade o goberno da Xunta de Galicia no asociacionismo, porque de verdade é a única forma de construir unha cidadanía participativa, unha cidadanía responsable. As organizacións somos unha parte importante da sociedade e necesitamos que as administracións crean en nós. E ademais que as políticas de mocidade que se implementen dende a Xunta de Galicia non sexan políticas de tipo paternalista que nos pretendan dirixir o noso proceso de autonomía, nin que nos pretendan tutelar, nin que nos traten como menores de idade. Eso creo que son os pilares fundamentais que teñen que seguir ou que a administración da Xunta de Galicia ten que seguir sobre a mocidade. Pois eu creo que Zapatero supuxo un cambio brutal sobre o que é a figura do político e a relación do político cos cidadáns. Creo que Zapatero, para a maioría da cidadanía e para unha parte moi importante da cidadanía, é un político próximo, un político que escoitou e escoita aos cidadáns, os ten en conta a hora de desenvolver as súas políticas, e o que lle pedimos é que siga confiando na cidadanía, que nos axude a sair desta situación económica complicada, que se siga apostando por políticas de tipo social, por políticas de igualdade, por políticas de conciliación de vida laboral e familiar, por políticas de apoio ao emprego e aos dereitos dos e das traballadoras, e creo que é o que se fixo durante estes anos e creo que é o que se ten que seguir facendo.